que se ti destinas a gasto corrente, que nos poden adiantar, o sea, ter máis liquidez, que os concellos normalmente, que quer decir liquidez? Que na que teñas orzamento, a veces non tes en caixa, tes no orzamento, pois, esa cantidade, pero non tes a posibilidade de gastala, porque non todavía non che pagaron as administracións o que ti teñes solicitado e incluso te justificar. Vale, iso é positivo. Pero, a día de hoxe, os concellos, cando nos dan as cifras, todos nos alarmamos, todos, de todos os signos políticos. Porque a cantidade, e ao quitarnos esas subvencións todas, contamos con que a final de ano, se se aproban esos presupostos, se se tiran a aprobar e todo, pois que estemos igualados, pero a día de hoxe non o estamos. E por que non o estamos? Porque eu lles dei este cargo no pleno anterior e dixen sempre a día de hoxe, e dixen que a final de ano eu non teño ningún problema en vir aquí, tan pronto se iguala a cantidad, é dicir, a Deputación este ano igualou ou superou en 50.000, porque melloraron as condicións económicas, porque hubo máis remanentes, porque desde a lei de presupostos, pois, os remanentes que veñen do Estado son maiores, ao final se igualou e se superou. Non teño ningún problema, porque o que quero é que haxa máis recursos para os veciños do Concello de Lousame. E dixen outro día que seguro que vostedes tamén comparten ese interés e que outro tipo de política no municipalismo non é a que nos leva a nos a ter as pelexas aquí, sino que é que temos que loitar por ter polo menos o mínimo, como mínimo do ano pasado, e se podemos ter máis cada ano, porque as necesidades son as que son. Datos. Entre o pós do 16, pás do 16 e pais do 16, tuvemos 649.000 euros. E este ano temos 611, deses tres plans, o sea, 38.000 euros menos. Iso é de partida. Pero que aí hai que restarle o que viña publicado no BOC, que se suprimía e que temos que poñer, o sea, descontar esta cantidad, o que temos que destinar destes fondos, se queremos seguir facendo o que facíamos en cultura, en deportes, en actividades sociais, como o centro de día, como o fomento de emprego das mulleres, como talleres de memoria, como envellecemento activo, todo isto que vamos a seguir facendo, igual que veñamos facendo, pero agora temos que poner, descontar desa cantidad inicial que nos dan. E canto suma isto? Pois suma 68.682,69. Que hai que descontarlo a esa cantidade que nos dan este ano, de 611.000, co cual contrapoñemos 718.457 do ano pasado a 542.336 que temos agora mesmo. E que esperamos que a fin de ano este non sexa. E os datos son positivos e eu, se quero, lle vou a deixar a gráfica e a vou a pasar e compróbea. E son, non, ya pasei o outro día, e son unha diferencia de 107.438,15, que son moitos datos para este Concello. Que eu espero que ao final, celebrar un pleno, cando veña que se aproben os orzamentos e que veñan os remanentes do Estado e que haxa remanentes na Deputación, das baixas que teñan os concellos nas súas adxudicacións, que diga, bueno, Lousame, ao final non temos 718, sino que conseguimos ter 800.000. Nos felicitamos todos e intentamos distribuirlos o mellor posible. Eso é, non hai outra. E o que pedimos aquí, que nos garanta que vamos a ter eso e que... Si, vostede outro día me garantizou aquí que incluso... Eu non tergiverse, por favor. Vostede dixo unha cifra incluso aquí, señor Taboadera, dixo unha cifra. Podo facer unha intervención? Podo facer unha intervención? Antes de votar a última. Non fago máis, sí. Esta moción tiña que vir no mes de novembro. Entonces, falaríamos e discutiríamos. Por que o di vostede? Acabei. Non, por nada, porque entonces falaríamos de datos reais. E non de hipótesis. Isto non é unha hipótese, isto é un real. Están publicados, non? Bueno, pero eu estou falando do 2016 cerrado e do 2017 o primeiro trimestre. Entón, esta moción, usted trae no mes de novembro, que é o último pleno ordinario, e discutímola. O POS, o PAS e o PAI e a convocatoria de subvencións son todos os anos as mesmas. A ver, o POS é o plan de obras e servicios. O plan de innovación social. Ahora é un plan único. No, pero usted como está dicindo, POS, PAS, PAI. No, eu non dixen nada deso. Pero sigue estando distribuído así. Solamente que ahora lle chaman de outra maneira. Como lle chaman agora? Pois chaman Achega 2016, Achega 2017, que é o que ven no BOC, e préstamo. Entonces, que máis nos dá? As cantidades son as mesmas. Eu creo que todos debemos de compartir que teñamos máis, pedirle ás administracións que nos garanten a Lousame que imos a ter, polo menos, ese investimento, non é outro objetivo. É máis, mire, é que na petición que acordemos, o preámbulo da moción o eliminamos, para que non fire sensibilidades. É simplemente acordar ese tipo
basicamente o que vamos a, si é que estamos de acordo, é en pedir para o exame, polo menos, que non, o sea, que non se nos vexan reducidos os ingresos que percibimos o ano pasado, ao final do ano. E se os dan, eu teño o meu compromiso, porque aparte, eu os teño que traballar polos veciños, entón eu vou decir, conseguimos ter máis recursos que o ano pasado. A Diputación, Esta moción en noviembre. a moción en novembro, como a vou traer, se estou pedindo yo agora que nos garante ao final do ano. A Comprométese final de creo- ano eu me comprometo a decir que si son, e o fixen no plano anterior, é que hai 3 comprométese veces, creo en esta unha é a moción, carta vez que eu digo, como vou a pedir algo que se vai a conseguir? Malo, malo, señor Paradela, O sea, que malo, por un malo, lado- si teño que traer esta moción a final de ano, porque si traio esta No, no, moción a unha final de moción- ano, unha deixeme moción acabar, nese sentido. si traio esta moción a final de ano, dicindo que todavía non temos os recursos do ano pasado, estaremos lamentándonos todos, e vostede tamén, en que non o diga. Votos a favor da moción? Votos en contra? Xa non, abstencións porque... Nos estamos a favor de recursos para a Consello de Luxe. Cantos máis, mellor, de todas as administracións, da Xunta, da Diputación e de Europa, se pode ser. Vamos á segunda parte da sesión, da hora do día. Parte da dación de conta das resolucións da alcaldía do número 11/217 a 133/17. E tamén teñen aí, pois, a dación de conta, no punto número 8, dación de conta do PDP, promedio medio de pago, e ITM no cuarto trimestre. O ITM que é o parte de morosidade, vale? Teñen vostedes a documentación, simplemente dicir que o período medio de pago para o trimestre do 17 foi de 10,4 días. Moi por rebaixo do exixido por a normativa que se fixen os 20 días. As facturas que quedaron fora do período legal de pago, todas elas, creo que todas menos unha, son de Unión Fenosa, o gas natural, que xa saben polo conflito que se ten noutros plenos que está a pasar, que agora parece que a Diputación, en unha reunión que mantiveron entre as eléctricas, debido á presentación de facturas por face, que están chegando, non chegaban facturas en papel, aí non corresponden a veces o que nos chega a través do sistema FACE ca factura que ten en papel, que provoca que teñamos que volverse a reincorporar, e parece ser que ahora nos mandaron outro día, non parece ser, mandaron un escrito de Diputación se nos adheríamos a que volver, mentras non solucionan e tratan de perfeccionar este sistema de presentación de facturas polo FACE en canto a gas natural, non a outras, porque hai que poñer cal é o CUP, cales son os datos, ver que corresponda, para poder dende o Concello facer un traballo de seguimento correcto, pois solicitamos que as volvan a enviar como as enviaban antes en papel, e a ver se así somos capaces de correxir, non ter que devolverlas, volverlas a pedir e retrasar o pago. O punto número 9 son mocións, perdón? O punto número 9, mocións por razón de urxencia. Mocións por razón de urxencia. Non sei, eu tiña a de superávit que apareceu na Quere documentación. presentar agora por urxencia? Sí, o que pasa é que non teño copia para entregar, eu non sei se vos chegou a vos, porque eu tiña esta... No, pero se presenta por urxencia, trae copias, vostede... No, eu traio copias de outra. Vamos a votar antes de nada a urxencia, lea, votamos a urxencia e despois, se a que letra, escoitamos con atención e xa ten. Moción que presenta o Grupo Socialista do Concello de Lousame sobre a reinversión dos superávites. Exposición de motivos. A Lei Orgánica de Establecimento de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera recolle as tres regulas fiscal de obrigado cumprimento. Estabilidade orzamentaria, debe da Mira, pública... señor Paradela, si vostede nos resume antes de lela, porque de que vai a moción, nos votamos a ausencia, e despois a lei para que podamos votala. A moción é pedir que os superávites que hacen os concellos se poidan reinvertir no concello. Ben, pois votamos a ausencia, votos a favor da ausencia.
que consideramos que sempre que sexa ter superávit poder reinvertir, non temos ningún problema. Ahora veremos nas exposicións, estaremos atentos porque non temos aquí a copia para ver se votamos a favor ou non. Despois non, pero vamos a atender é unha fotocopia que me chegou. Sí, pero foi errada no medio, seguramente. Lea, por favor. Vamos a ver, a Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera recolle as tres regras fiscais da obrigado cumprimento de estabilidade orzamentaria, débeda pública e regra de gasto. O artículo 11.4 da LOPES señala que as corporacións locais deberán manter unha posición de equilibrio ou superávit orzamentario, mentres que o artículo 32 referido ao destino do superávit sinala que este destinarase a reducir o nivel de endeudamento. A Lei 9 de 2013 de débeda comercial modificou a lei para permitir aos concellos que cumprisen unha serie de requisitos, destinar o superávit a investimentos financieramente sustentables. Unha definición de investimentos que recolleu o decreto Lei 2/2014 de 21 de febreiro no seu DA 16. Estas excepcións en ningún caso deron satisfacción ás demandas municipais, posto que as condicións para poder acollerse á medida eran importantes: registrar superávit orzamentario e remanente de tesorería, que pagasen antes as débedas pendentes con proveedores para cumprir coa lei de morosidade e destinar o sobrante a amortizar débeda. Ao longo destes anos esta situación trouxe consigo un paradoxo. Os concellos son a única administración en superávit. Están saneados e cumpren o seu objetivo, pero non poden investir ese aforro. Nestes momentos a administración local convértese na administración máis cumpridora, con obxectivos marcados. A débeda local xa chegou este ano aos obxectivos do 3% fixado para o 2020, con 4 anos de adianto. O superávit das entidades locais achega ao cómputo total de España medio punto do PIB e tamén cumpre co teito de gasto e paga en prazo aos seus proveedores. Por iso, é ineludible que o Goberno atenda as demandas do conxunto dos concellos e, tal como expuxo a FEM, na reunión da Comisión Nacional de Administración Local do pasado día 30, permítaselles utilizar o superávit que este ano rolda os 4.500 millóns de euros. Esta moción presentouse o 27 de diciembre. Chegou a hora de que o Goberno escoite e sexa sensible ca reivindicación dos concellos, cuxas demandas son xustas, razoables e necesarias para seguir pondo os intereses dos vecinos por diante de calquer outro e continuar levando a cabo investimentos, desenvolvemento e fortalecemento do estado de benestar. Os gobernos locais son a administración máis próximas aos cidadáns e máis nestes momentos de crise. O Goberno non debe por trabas a súa labor de prestación de servicios públicos de calidade. Por todo iso, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Lousame presenta para a súa consideración e aceptación polo Pleno Municipal esta moción, instando ao Goberno de España a permitir que as entidades locais reinvistan o seu superávit en 2017, sen necesidade de xerar novos ingresos polo mesmo importe, a través dunha autorización legal para esa reinversión que xurda da prórroga orzamentaria dos presupostos xerais do Estado. Ben, na argumentación poderíamos compartir moitas cousas. O que podemos repetir cal é a proposta que temos que votar, por favor? Permitir que as entidades locais reinvistan o seu superávit no 2017, sen necesidade de xerar novos ingresos polo mesmo importe, a través dunha autorización legal para esa reinversión que xurda da prórroga orzamentaria dos presupostos xerais do Estado. Mando a repetir por unha razón, porque me parece que é aí que se confunde esta estabilidade orzamentaria e a aplicación do superávit, porque cando vostede aí di que para invertir que hai que garantir ter os mesmos ingresos, non di eso, sí, o di. Repita, por favor, non? Sí, reinvistan o superávit sen necesidade de xerar novos ingresos. No, eso está mezclado ca estabilidade orzamentaria, que antes non olvidei de explicarlo cando dixo demos ten no punto anterior, cando falou da obra, da modificación que quixemos este ano para facer a obra do PAI. A estabilidade é que non certos capítulos de ingresos e gastos teñen que estar equilibrados. Entonces, a veces, cando queres gastar máis, tens que ter un ingreso por eses capítulos en ingresos, vale? Que non ten nada que ver con a aplicación do teñe que modificar, porque, senón, a ver, você pode modificarlo ou non tal como está, é un erro. Eu creo que é un erro. Creo que están mezclados os conceptos. Estabilidade orzamentaria é poder aplicar o superávit a inversión, a facer cada concello o que necesite. A técnica pode... Sí. Vamos a ver, é que non sei de que date esa moción. Do decembro.
Claro, vamos a ver, é que no exercicio orzamentario anterior estaba en vigor esa disposición adicional que vostede aí fixo referencia, porque estaba autorizada pola Lei de Orzamentos Xerais de Estado, que ora xa non temos. Entón, nese ano 2014, o que di a Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria é que cando hai superávit, que o superávit non é o remanente líquido de tesourería, é outro cálculo que se realiza según as normas europeas, non de contabilidade. Entón, cando hai superávit orzamentario, a Lei Orgánica de Estabilidade obriga a destinalo obligatoriamente a reducir débeda. Entón, nese ano 2014 aprobouse esa disposición adicional que permitía un destino alternativo ao superávit orzamentario. O primeiro era a reducir as facturas de proveedores que estiveren pendentes, que é o que se chama saldar a 413. Despois, se todavía quedaba superávit, había que reducir débeda. E se todavía quedaba superávit, era cando se podía facer a inversión financieramente sostenible. Pero, ademais, exixíanse uns requisitos que a verdade que era bastante complicado facer a inversión financieramente sostible. A día de hoxe, esa disposición adicional xa non é aplicable. Por qué? Porque non existe Lei de Orzamentos Xerais do Estado. E cando prorrogaron o orzamento, non se dixo nada desa disposición adicional. É dicir, agora, cando se aproben as liquidacións do ano 2016, se hai superávit, a día de hoxe, hai que destinar obligatoriamente a reducir débeda. Ni siquiera se pode destinar a saldar a 413, é dicir, se tes superávit, antes podías destinalo ou ir por outras vías, e ao final se che sobraba a reducir endebedamento. Pero a día de hoxe, como non hai lei de orzamentos xerais, e esa disposición adicional de que esa prórroga está vinculada á aprobación do orzamento xeral do Estado, a día de hoxe, se non hai nada, se hai superávit, temos que destinalo a reducir débeda. E logo, se ti, aparte do superávit, es remanente líquido de tesourería, ese xa de utilización líquida, non ten nada que ver co ese tema. O que pasa é que aí, nesa proposta, estáse dicindo que se pode utilizar o superávit sen xerar ingresos. Claro, o superávit, como se utiliza? Facendo unha modificación orzamentaria que ven polo capítulo 8 e tes un gasto no 6. Para que non che xere déficit, terías que aumentar os ingresos do 1 ao 7, por iso aí está dicindo eso, hai unha mezcla do concepto de estabilidade co superávit. Eso é o tema. E tamén resaltar a importancia de aprobar os orzamentos e de facer o esforzo, que iso temos que facer unha chamada a todos os grupos, porque fíxese vostede o que conleva, non ter os orzamentos aprobados, supón que non podamos invertir nos nosos municipios. Perdón, vamos a ver, eu o que creo que o que quere dicir esa moción é que se pode utilizar o superávit e que esa utilización non xere déficit. É dicir, se ti ora utilizas o remanente líquido de tesourería, capítulo 8, para financiar un gasto de 1 ao 7, implica inestabilidade orzamentaria. Eu que creo que o que quere pedir esa moción é que esa utilización non implique. Como se compensaría esa inestabilidade? Aumentando os ingresos do 1 ao 7. Por eso está aí vinculando o destino do superávit o incremento de ingresos. Entón, o que creo que quere dicir a moción é que se poida gastar o superávit sin que eso afecte a estabilidade orzamentaria, a regla do gasto. Pero sin embargo, digo o contrario. Digo así un pouco Sí, leo, digo o contrario, porque por eso digo que me repetira 2 veces, porque volva a ler, por favor, se non lle importa. Permitir que as entidades reinvistan o seu superávit sen necesidade de xerar novos ingresos. Sin necesidade de xerar. Claro, porque se queres usar o superávit e que non se produza déficit, tens que inevitablemente ter maiores ingresos do 1 ao 7 que compensen a utilización do 8. Redacta de outro xeito para que podamos votalo a favor. Pode ser. E se quere pedir apoio do técnico... Non, se utiliza o superávit sin que afecte aos principios de estabilidade orzamentaria, regla do gasto e endebedamento. É o que se pide. No, pero que o poña, por favor, porque senón non podemos votar. Ao final que en acta... No, esta é unha proposta de acordo, tendes que... Sí, no, é perfecto. Pois, como queda entón? Pois así, que se utilice o... Pero, claro. Hai que escribirlo. Claro, porque temos que votarlo todo. Non decimos nós que as mulleres son final. Bueno, xa estamos. Fan 20 cousas a vez, non? Ben, vamos votando mentres tanto para que supoño que xa quedarás... Sí, porque, bueno, tal cual o dixo. Votos entón a favor desta moción?
Abstención. Foi a unanimidade. Foi unanimidade. Sí. Vostedes Sí. sí que lo veñan. Gracias. Teño un montón de urxencia. A ver, digamos, vostedes... Do 21 de febreiro. Sí, que é relativa a distribución dos recursos por parte da Xunta de Galicia con criterios obxectivos e transparentes. E o que pedimos é instar a Xunta de Galicia que siga os pasos da Diputación da Coruña transferindo directamente ao Fondo de Cooperación Local os recursos que o Goberno galego destina aos concellos, actuando con transparencia e obxectividade no reparto de fondos da comunidade autónoma. Vamos a votar a ausencia. Votos a favor da ausencia. Votos en contra da ausencia. Que se queda a Diputación que creen vostede. O que afecta o que plantea o cidadano. Ben, pasamos entón. Ah, Me dixo que pero quería. non te escoitei. Isto dúas veces non me había na mano. Ben, A ver, un resumo. A moción acordando iniciar o procedimento de declaración do espacio natural de interese local de Fontecabada, non sendo zona de un peño vertedero. ben. Votos a favor da ausencia. Votos en contra da ausencia. Alguna cuestión de ausencia máis? Logo se pregunta, por favor. Empezamos. Primeiro vamos a preguntar. Vamos por tres cursos. Vamos a ver. Podemos propoñer sobre isto se quere, unha mesa informativa dos tres grupos e falamos deste tema que vostede plantexa sobre o que significa eso para esa zona. Non se dá o que significa iso, No, non, pero vamos vamos. a dar un centro porque non Non interesa. é que nos interesa, nos decidimos que non é urxente, Claro, hasta ahora non foi urgente. que non é urxente, vale? Vamos a ver. Expediente arrendamiento local San Fins, cafetería e restaurante. Este é o número 19 de 2017 de crédito, non? Bueno, desarrolla todo o que máis ou menos nos veu falando na comisión informativa. Pero bueno, hai algunhas cousas que bueno, están así un poquinho no aire, gustaría a ver se podíamos aclaradas. Por suposto. A inversión que se fixo no restaurante ten algunha partida, non sabemos, non temos constancia de si pagou a Xunta, si hai en que orzamento se meteu, porque estamos en orzamento, entón non sabemos. Estamos en orzamento, Estamos prorrogado, pero bueno, o sepa no do ano pasado non aparecía este, non aparecía isto. Podo seguir ou...? Sí. Vale. Ten licencia de actividade? Sí. Fíxose informe sanitario perspectivo para a apertura tamén do local? Está a captación de agua, onde se capta agua para o restaurante? Temos depósito, non se depósito de agua para abastece outras si está clorada e todo demais, e non vai só... Abastece un depósito, Vamos, énchese logo... Pregúnteme vostede todo e logo lle contesto. Vamos a ver, ofreceuselle isto despois de quedar desear a licitación algún hostaleiro do Concello. O pago das facturas pola obra no estado en que quedou, que quedou como quedou, todos sabemos como quedou aquelo. Quen financiou esa... porque non nos consta tampouco factura. Gostaríanos ter unha copia do contrato e, bueno, aparte deso,
teño entendido que hubo un acto preinaugural. Non? Lle contesto a todas. Bueno, pois eso, se me vai contestando, ou sigo con máis preguntas. Sí, sigue que hai outro no. Bueno. Hai no decreto 21 falase da liquidación de aprobar definitivamente a taxa por actividades relacionadas con a higiene urbana. Seguimos tendo un servicio máis ou menos deficitario en 15.000 euros anuales, non? Ya tasa de lixo. Da tasa de lixo, sí. Debemos aclarar un poquinho eso. Vamos a ver, no decreto no 103. No 103, que eu sepa, este é o decreto 103. Leerei tamén. Vamos a ver aí aquí 3 facturas. Puxámoslle calefacción ao Museo dos Anfins. Pregunta. Sí, pregunto. Claro, porque aparece unha factura aquí por pan ao Museo dos Anfins. Eu, ás veces que estuve ali, non vi calefacción. Non sei se agora le puxeron. Si con museos está mal. Bueno, pero eu que leo. Pero si hai propano ali, e explico para ti. Pois, por eso. Despois hai unha factura aquí de febreiro deste ano, que tampouco teño constancia en ningún lado. Fala de unha canalización telefonía en senda P1000 de San Miñá a Marracín por importe de 20.200. Ignoramos en que partida está eso. Neste decreto, no mismo, no 103, hai unha factura reparación pista Béxeres, 605 euros. Nun decreto anterior, no 98, aparece outra. Reparacións camiño Béxeres. Son do mismo, No. estamos falando do mismo ou é de outros? Distinto. Aí é distinto. Sí. Unha de Bellotes, en que están Béxeres, e outra é outra chea. De outra carretera. Esta é Pero bueno, eu contesto todo. esta de reparación de Béxeres do decreto 98 por importe de 1851, que é o camiño que é conflitivo. De concentración parcelaria. Sí, é iso. Un camiño de concentración parcelaria que hai... Que parte de frente ao lavadoiro Sí, e sí. que non remata, o sea, que acabou a concentración, non ten saída ese camiño. Non, é ese camiño. Sí, Entón non ten nada que ver. nada que ver. A reparación pista Béxeres. Xa por noroeste. Pode ir a ver as facturas Sí, sí, e ver de quen son, pregunto. que son distintas e tratan diferentes. A contabilidade está. O de antes, o de propano e viña, porque tamén hai unha factura no decreto 98 que fala de servicios de posta en marcha, instalación de gas e caldeira, edificios minas de San Fins. Isto que é? Polo restaurante. Tanto a calefacción como o quente, como todas as instalacións que falan, teñen o de propano, que estaba instalado desde a construcción do edificio, pero como non estaba en funcionamento, todavía non viñeran os instaladores a facer a revisión, hai que revisar, hai que poñer a prova, mirar a presión e facer todas as modificacións que haxa que facer. Incluso despois hubo que incrementar a canalización de entrada principal porque o diámetro non era suficiente. No decreto 113 hai aprobase a factura da construcción en Sandújar por importe de 38.606, Camiño Miñotos, Campoño e outros. Os outros son moitos. Porque pregunto... É Burzón. Pregunto porque eu pasei ayer, onte pasei por Campoño que era Miñortos e a verdade que para estar feita reciente
deixa bastante que desear esa actuación. Agora, Pasei onte por ali. Onte mañá. e fixouse, porque tuvo un segundo e terceiro sellado, porque ali hai dificultade para entrar con maquinaria pesada. No, Hai imposibilidade de acceso. ali, eu estou dicindo que vexo un decreto de 38.000 euros Sí. de outro. Tamén en Burzó houve uns, despois da certificación, despois das últimas choivas, houve unha zona na que había algún tipo de erosión no que aglomerado e me chegou, estiven ali, Antonte, estivo ali a persoa que suministrou os xoves pola mañá, porque a mí me mandan inmediatamente as fotografías para poder pasar a ver outra vez, en de que solucionaron ese problema. En Miñortos, cando se fixo na primeira vez, a que estaba primitiva a carretera, xa fixeran con aglomerado en frío, porque non había posibilidade de pasar as maquinarias en quente, todo se escarchaba con o vento que tiña. Agora, para levar os minerales, nin pasaba a maquinaria do aglomerado en quente, nin pasaba, entón todo iso hai que facer de maneira máis rudimentaria. Quedou, en principio, se ofreceu o constructor a vir varias veces, volveu e pasou de imaxes o sellado outras 2 veces máis, un rego total e sellado a todo de novo. E o ideal sería facer unha circunvalación, bueno, que parece exagerado para o sitio onde é, pero un acceso, para decirlo dun xeito máis sincero, a Camboño que evitase pasar por ese punto estreito. Sería posible, pero hai que traballar nelo por propietarios das fincas, non está no plan chegar ese acceso, habería que incluílo con unha modificación e que nos permitiría ter dirección única e sair máis ou menos por onde estaba a taberna que estaba na carretera e evitar ese punto angosto, porque tanto hacia Miñortos como dende Camboño é imposible pasar un vehículo dimensións dos que levan ese tipo de material para o condicionamento das carreteras. E se non se fan os retranqueos como é debido cando se fan os muros, pois ainda menos. Ali mesmo que hai que facer é comprar unha pequena parcela que está do lado da riba para que se una tanto o camiño que vais a dende a escola como o da baixo e a partir que é imposible, porque logo vostede accede ao interior da aldea para os que pasamos é imposible e ese núcleo é fermoso por dentro, creo que ten que seguir así, pero pode ter dirección única e poder ser igual que outras aldeas. Hai aldeas que se pon que non se pode entrar porque ten varias saídas e reclaman a noso ese sitio. núcleo é fermoso, pero con moitas deficiencias, porque había que facer algunhas actuacións tamén. Xa sabe vostede que vai unha no plan anual. Tocará esta vez porque está o interior con baches. Si, se ve, vamos a bachealo porque se tenemos vecinos aquí e eu aí. Pero a actuación que se vai facer é a principal, que creo que está máis deteriorada, que avancé, outro lle presentei o proxecto, que é que vai dende que hai un tramo que está super deteriorado. Estou falando de interior. Pero, claro, tamén o interior, pois habrá que hormigonar o interior, bachear e ir facendo, ojalá puderamos facer, como quedou o centro miño nas sellas, ojalá puderamos ter as sellas, descende, sobre todo Foíme, todas as parroquias, todas en hormigón, e todas perfectas. Unha parte das sellas, xa os veciños están contentos con aquela actuación e o que queren é que se acabe a actuación. As sellas dentro de pouco quedan sin carretera, Si se referimos que a actuación dun veciño, a actuación de madeira. actuación da carretera. Esa foto de aí, Sí, esa foto é da entrada das sellas. onde se deposita madeira aí ao lado. Non, deposita e ten no espacio público uso de aparcamento, pero non é só as sellas. Hai en outros Que sitios. espacio público, digo usted? Que eu sepa o rexistro das aguas, iso que é municipal ou é privado? Pois comprobámoslo cando vostede queira. Veña luz por aquí, miramos esa parcela de aí da dereita, miramos... Pois, conviña mirado, Eu xa mirei, por eso digo que veña vostede. porque despois tamén puxemos unhas sinais para que a xente non faga caso. Isto foi a mediodía hoxe. Si, sei, non, se a mí me mandan as fotos igual que vostede. Non, esta saquei na A mí me mandan un momento as fotografías dos saquei, veciños, porque lle mando que as manden. Sabe que, vamos a ver, o que temos que ter todos é unha confianza cidadá para respetar as sinais. O concello que fai é poñelas, se con prohibido aparcar, prohibido circular, a maneira tal. Ahora vamos a poñer incluso pintar de maneira no chan a zona onde non se pode aparcar, sobre todo cando ven autobús escolar. Din os veciños que tamén a veces ven outro tipo de autobús. Non queren que se aparque aí en todo o día.
pois vale, que nos aparte todo iso, que se están de acordo, nós non temos ningún impedimento para facelo. Pero eso non quere decir, porque tamén pon que nos vinculemos a certa velocidade en moitos sitios, que facemos, cando parte alguén aí, o que hai que facer é chamar a Guardia Civil, chamar ao tráfico e sancionar. E o que hai que facer. Pero o Concello, hombre, municipales nos non temos, nos terán que avisar a nós e nos chamar directamente, pero en outros casos actúan e aí, habendo unha sinal colocada, habendo un sinal colocado, e non hai ningún tipo de problema porque vai ter sanción. Se non hai, non, porque non é nada que indica que non pode estacionar, pero que agora hai. E a vamos a complementar con non solamente vertical, sino tamén horizontal. Quitado da marea. Vamos a ver. Creo que hai un decreto quitado da marea, Hai un tipo de decreto antes de seguir con alguna pregunta, o decreto 67. Eu gustaría que nos dera un pouquinho de luz sobre o tema este de o que o destino Ría de Muros Noia. Ahora. Venga, vamos a otro punto, ¿vale? Sí. Cando señor... Non acabei, Eu perdón. acabei os decretos, non acabei... Vamos a ver, outra pregunta. Vamos a ver, en Lesende, fai cousa de 15 ou 20 días, saleu unha foto dun residuo que habían deixado ali a parar, o sea, non? Bueno, pideuse conciencia ciudadana e máis todo demais, pero dase a circunstancia que en Lesende, operarios municipales, nunhas obras de limpieza que estiveron facendo en Lesende, pois resulta que aproveitaron o mesmo sitio restos de follas e restos de obra que sacaron estas pedras non estaban aquí. Estas pedras levaron. Non me diga, acabamos que expoño... Vamos a ver. Estas fotos están sacadas do mesmo sitio onde estaban os aparellos. E estas non apareceron ali por Abregar. Foron os operarios municipales, non? Sí. Vale. Entón, bueno, pois, a ver, si predicamos un pouquinho tamén co exemplo, non? Vamos a ver, esta carretera, como está o tema... A que carretera? A que vai desde Porto Bravo a Talla. Porque os baches xa están outra vez florecendo. Vale. Entonces, como quedamos, estamos aí nun contencioso, non? Co aval ese de Macras e todo eso. Eso acabouse xa? Non? Vale. Entón, seguiremos pagando nós e despois cobraremos, se llega. Gustaríame saber, usted fai un pouquinho neste pleno, dixo que había moitas propiedades no Concello, non? Que había que conservadas e todo máis. Me gustaría... Propiedades non, moitos sectores de interés e patrimoniais, que ainda que non sean propiedades do Concello, temos que conservar. Bueno, entón, en vista deso, a mí gustaríame saber a ver cando lle vamos a poñer orden e concierto a titularidades do Concello. Entonces, o famoso inventario de bens do Concello que tantos anos vamos predicando, a ver se damos uso e realmente sabemos o que ten o Concello e o que non ten, porque aí entre Maxira e Chave fai un mes aproximadamente, un mes e pico, hubo unha tala dunha masa común, unha tala de árboles. A mí gustaríame saber se se pideu permiso para cortar, onde está esa madeira, se se vendeu, se se comeu, e máis tamén me gustaría saber, eu creo que permiso non debía ter, porque hai un dito que cando os madeireiros iban a cortar, se cortaban un árbol demais, tapaban a cachopa con ramas. E aquí nesta masa común as cachopas están tapadas cas ramas. Entón, bueno, gustaríame saber si que hai sobre ese tema. Masa común de titularidade municipal? Sí. E Maside? Entre Maside e pegado ao regato, entre Maside e Chave. Na Baixa da Portela, sí. Na Portela. Hai bastantes fotos
de actuación. Vale, non se preocupen que no próximo pleno que teñamos vamos falar de este. E gustaría saber tamén tanto se hai unha partida, o sea, si nos podía facilitar a cantidad exacta que se inviste nos servicios. Dime. Perdón, que estaba preguntando de un asunto que quedé. Pero que despois Isto non me contesta. como vostede moi ben dixo, eu son muller e podo tener dúas cousas. Pero tamén pode escribir. Canto se inviste nos servicios de conciliación e nos servicios sociais? A ver, unhas cifras, a ver se nos pode aportar algo de claridade, porque resulta de que sabe vostede cantas familias de Lousame van a Cáritas? Sí. Sabe? Sí. Pois, tamén me gustaría saber canto se aporta desde o Concello a Misela. Ya veremos. Mais. Mais, no, con que me vai contestando, lle poida algún punto decir algo, pois. Ben, en canto, vamos polo último que acaba de decir, servicios de conciliación, vostede ten os decretos que le enviamos, fixen, agora facemos proxectos de gasto, e vostede ten, cando lle mandamos a información, ten todo o proxecto de gasto de servicios sociais, temos a disposición todos os datos que nos traeremos, porque aparte me gusta traeros aquí, todos os, porque son moitos, sabe? Son sempre insuficientes, pero moitos. Todo o que aportamos dende as arcas municipais, os servicios de conciliación, os servicios de guardería, os servicios de asistencia no fogar, os servicios de centro de día, todo o que aportamos e o esforzo orzamentario que facemos desde o Lousame en todos eses sectores. En canto ás familias que se atenden no Concello e as que van, si que un día tratamos eso nunha reunión conxunta, nos podo darle os informes que hai, o sea, sempre con protección de datos, simplemente números de decir cantos pasan servicios sociais que fai o traballo ten detectadas dende educación familiar e traballador social as familias que están nesa tesitura e despois as que van, pois xa non sabemos, vale? As que necesitan ir, que se fai informes e servicios sociais para ir, vale? Supoño Sí. que E despois todas as que van aquelas... será porque Sí, precisa, non? claro, por suposto que sí. E se queres saber ese dato, servicios sociales o facilitan. Porque si o ten a tener os sociales. E visita as casas e se fai actuación a veces de intervención nos fogares, facilitarlle a veces información que non chega para que podan tamén, que a veces se lle pasa, acudir a plans que están desinformados moitas veces de que existen, e outras cousas, e calquera outra axuda que se lle poda prestar. Vale? En canto a Misela, nós temos unha convocatoria anual de... non temos convocatoria específico da Misela, o que é a Misela. O que temos é que cando presenta, tanto a Creva, como as asociacións externas allí ao Concello, se presentan esa convocatoria e nós todos os anos, que tamén se publica, se lle dá esa cantidade. Nos falta, en concreto, Cáritas, sí que nunca presenta aí, e que teña unha reunión, bueno, estivemos falando que estaba fora onte por teléfono, para ter unha reunión esta semana, e ver se se pode acellar algún tipo de convenio para poder colaborar con o número de familias que van e poder colaborar con algún tipo de convenio con ellos. Vale, seguimos, cando me di poñer orden e concepto no inventario de bens, que decimos unha vez, non, que decimos unha vez e outra, é que aquí non hai ningún inventario de bens. E que temos que meter, sí, pero que este ano, a finais do 2016, dixen que estaba en contacto con unha empresa, ou con varias, para facilitar que lles pasamos, que nos dicir as nosas necesidades, sabe que aquí veo a pleno en algún momento aprobación de unha sola vez. Mais de unha vez. Déxeme acabar. En outras legislaturas, ninguna, antes, despois do 2012, ninguna, veu un inventario que eu creo que tivo un montón de alegacións. Vostede non sei se estaba ou non, se presentou aquí no pleno e tuvo un montón de alegacións polos vecinos e tamén polos grupos que formaban parte da corporación. Entón, todo eso hai que retomado.
hai que retomarlo e facelo axustado á legislación vixente e o mellor ser menos ambicioso, o dixen nunha comisión e vou a decir. Creo que hai que centrarse, para empezar, no que son vías de comunicación municipais, o que son pistas de concentración parcelaria e pistas asfaltadas, e edificios públicos. Si conquerimos neste ano facer o inventario, por lo menos traelo aquí en inicio e xa nunha plataforma digital onde teñamos as fichas digitalizadas, etc., para poderlas colgar e cada un poda consultar e tamén tengo o registro de actuacións, porque logo o que hai que actualizar, o inventario hai que facelo e actualizalo, que para un concello como o noso case que contar ou facer un contrato con alguén externo para eses datos irnos incorporando, porque non hai capacidade. Calquera actuación que se fai nun ben, que se inventarie, que mellore, que incremente o seu valor, por exemplo, hai que registralo, porque, e iso é ano a ano. Se temos un local social o que dotamos de calefacción ou que lle cambiamos as ventanas, iso hai que meter na ficha do inventario dese edificio. E son os datos que a mí me gustaría contar con eles, que sería, me encantaría nesta legislatura, polo menos deixar iso, edificios públicos, carreteras asfaltadas e concentración parcelaria. E que vamos a ver se no orzamento deste ano podemos quitar a concursos, temos, unha vez que en abril, a finais de abril, o traigamos aquí, temos posibilidade de meter o contrato, porque non costa pouco, do inventario municipal neses elementos solos, carreteras asfaltadas, concentración parcelaria e edificios públicos. Vale. Os edificios, cando se deterioran, tamén hai que cambiar o registro, non? Perdón? Cando perden valor, tamén hai que cambiar. No, porque se un edificio do ano, supóñese, vamos a poñer un exemplo, 1950, estamos no 2017, non se fixo ninguna actuación, eso polo tempo xa se deduce. O do 2010? Eso xa se deduce, bueno, estamos falando de inventario. Eso xa se deduce polo tempo. Ora, se hai unha actuación que incremente o valor, hai que registrarlo. Se hai algunha compra ou cesión de algún terreno, pois hai que ir adxuntando, hai que actualizarlo continuamente, ou supóñase que se construye nunha vía e fan os veciños, como debe ser, e como marca a lei do solo e parco plan, o pexón, o plan xeral, da organización municipal, ceden o que teñen que ceder para construir e iso se incorpora ao inventario. Todo iso, que xa hai un montón delas, de cada licencia que se pide, que conleva a cesión, todo iso hai que incorporalas. E hai que facer, esa é unha incorporación anual importantísima, que dá moito traballo. Sobre todo se cede máis, non? Nos gustaría, non se preocupe, o que abunde o contrario. Non, a ver, hai casos. Pero non se rascamos un diálogo, así deste tipo, de outros sí, pero deste tipo así con ironía, que solamente usted e eu imos a entender, estamos privando ao resto da corporación de entender ese tipo de afirmacións. Quero decir que é unha ambición e que é dentro do meu programa electoral que me gustaría cumplir, deixar iso listo este ano, que faremos o esforzo, se temos que facer os orgánicas secretarias, non solamente isto, sino que se pudésemos facer e a lei de transparencia, que tamén a lei está ben, pero para os concellos pequenos aplicala, conseguir subir eses datos, porque nos fan as leis, pero non nos dotan de partida económica para leválas a cabo. E entón, se non temos persoal que este para poder subir eses datos, a nos materialmente, que as nosas dimensións, é nos moi difícil. Agora, hai sobre a mesa ofertas de varias empresas, hai para a protección de datos, para o control de transparencia e para o inventario. Non sei se íamos ser capaces de abordar as tres cousas. Entón, hai como sempre, o que decimos con outras actuacións, hai que priorizar. Porque que facemos? Lei de transparencia, protección de datos ou inventario. E tenemos que decidir por a que equivocadamente ou acertadamente pola que nos tenemos que nos urxe máis neste momento. Vale. Carretera Porto Bravo-Talla. Esta carretera foi finalizada xa no 2011. Vale. E recordar, porque sempre se di esta carretera, no inicio o proxecto contaba, era dun orzamento de 2 millóns de euros, pero entrou a crise e quedou en 900.000 euros que é o que nos deron para facer esa carretera. Con esa, pois, se fixo o ensanche, se fixo a reducción de cambios de nivel e se fixo que hasta agora está. Vale? Despois hai actuacións a posteriori, como foron as beiras rúas que se incrementaron e
en algúns puntos, como hai un avaro que intentamos nós, e como hai algún bache que se vai abrindo, intentamos recuperar esa val, aducindo que hubo fallos, non? E ao mesmo tempo, na Consellería correspondente, a que lle fala, presentou a necesidade dunha actuación dese departamento no primeiro tramo, para darlle a capa de rodadura que no seu momento non se pudo dar pola reducción do orzamento. E veu o técnico, Felipe de la Vega, a que acompañou un técnico que tamén do Concello, e eu mesma, e fomos mostrando a carretera dende aquí ata o cruce que vai hacia Berrimes ou hacia Lousame. Estamos pelexando e seguiremos todo o tempo para que iso sexa incluído nos orzamentos desa Consellería deste ano. De todos xeitos, ese bache que se abriu aí